Un caco anda solto por Sanxenxo. Desta vez o primeiro que fixo entrar foi golpear e mover as cámaras. Leva meses atracando bares e tendas da zona. Tanto a min como a 50 ou 60 negocios máis do pueblo. Todos saben a identidade do delincuente. É un tipo da zona, por lo visto, pero xa leva moitos delitos, pero non hai maneira de meterlo na cárcere, e o tipo sigue. Os comerciantes e hostaleiros xa non poden máis. Si estás con la intranquilidad de, pues no duermo esta noche porque va a volver a entrar. Y supongo que en algún momento volverá. Imos a caza do ladrón de Sanxenxo, de seguido, na Hora Galega. Pois veciños e comerciantes de Sanxenxo din que sempre é o mesmo home, xa un coñecido delincuente da zona duns 40 anos, entra en bares, entra en restaurantes, vai directo ás máquinas, come cartos e, sobre todo, asalta lavanderías. Ten predilección por elas porque xa levan as cuantas. Levan as cantas e onte mesmo a última víctima foi Iago, na súa lavandería. E mirade que curioso, porque efectivamente estamos vendo as imaxes da cámara de seguridade, parece que o ladrón xa coñecía o local, porque o primeiro que fai ao entrar nese local é dirixirse directamente á cámara de seguridade e darlle a volta. Sabe perfectamente onde está e sabe perfectamente que quere que non o vexan. A partir de aí rebenta as diferentes lavadoras para levar pouco máis de 30 euros. Pero Iago non é a única víctima. As imaxes que vemos son as dun dos roubos máis recentes sufridos de toda unha vaga aquí en Portonovo. Iago, moi boas, na túa lavandería. Moi buenas, sí, por segunda vez en menos de 2 meses. Desta vez o primeiro que fixo entrar foi golpear e mover as cámaras. Forzou os monederos e os cajetines das máquinas desde fora, das propias lavadoras. E a máquina do cambio tamén, tentou destrozalas desde fora, pero non dou accedido a nada. Sabes se nos dous casos foi a mesmas persoas? Tú tes referencia? Sí. Tanto a min como a 50 ou 60 negocios máis do pueblo. Hola, Charo. Hola. Aínda que non vemos marcas na túa porta, aquí este individuo tamén entrou. 27 de setembro, a primeira vez. Sí, pues nada, a las 3 de la mañana escuchamos la alarma, abrí las cámaras en el móvil y ya lo veo venir, que fue cuando entró. O sea, estuve mirando el robo en directo. Fuches testemunha do robo no teu local a través do teu móvil na túa casa. Entendo Sí. primeiro unha impotencia. Exactamente, porque ¿qué haces? Bajas, no, se llevó el cajón y se fue. Un mes despois, este individuo, presuntamente él, volve. Vuelve otra vez. A las 11 de la noche, cuando la gente pasa por la calle, entra otra vez y se vuelve a llevar el cajón. Que non hai dúas sen tres. Que ocorre esta noite pasada? Claro, esta noche pasada se sonó que estaba por aquí. Entonces, pues ya lo sabes y estás con la intranquilidad de, pues no duermo esta noche porque va a volver a entrar. Y supongo que en algún momento volverá. A só 350 metros do establecemento que acaban de ver esa mesma noite, supostamente, o presunto autor intenta, moi boas, Iván, entrar no teu establecemento. Sí, señor. Reventou a porta todo, tirou un adoquín desde o outro lado de uns 30 kilos, 40 kilos, da terraza colle uno, e deulle durante 10-15 minutos. Danos da porta están uns 3.000 euros. Nas imaxes sabes quen é, pero xa sabías quen era esa persoa polos robos. Xa teñamos conocimiento de quen era. É un tipo da zona, por lo visto, pero xa leva moitos delitos, pero non hai maneira de meterlo na cárcere, e o tipo sigue. O individuo chega hasta a caixa, pero na caixa nunca hai cartos, nos establecimientos nadie deixa dinero. Entón, chega aquí, nada, ve que non hai nada, e volve a salir, e xa colle o Guardia Civil aí na porta. José Manuel Duarte, xefe da Policía Local de Sanxenxo, as instalacións municipais hai algunhas que tampouco se libraron deste home. É certo, entrou 2 veces na piscina municipal. Pouco diñeiro en efectivo podía haber ali, pero, bueno, causou danos importantes. Detívose varias veces, un modus operandi semellante en diferentes locais, e a persoa que se investiga é basicamente unha. O tema é o procedimento. Os procedimentos son lentos, hai que acreditar que esa persoa, entón hai que facer as dilixencias, facelas ben, materializalas, trasladalas ao xulgado e que o xulgado pois faga o procedimento.